claro, consideramos que son desafortunadas, pero mismo consideramos que son desafortunadas juntarse 3 anos despois de que estes señores estén gobernando simplemente para reclamar isto. Creo que nas vosas zonas haberá mocións que presentar, reclamacións que facer aquí o Concello e non simplemente vir aquí a desacreditar unhas palabras que el mismo retirou na propia comisión. Declaracións deste tipo hai de casi todos os partidos e non miro o mismo interés en traer. Debía facer un listado e traerlas aquí a este chisme. E ao mesmo tempo, tamén lle digo, cando vostede fala de Bildu, pese a que lle pese, hoxe mismo o Partido Popular ten maioría absoluta no goberno do Estado, se considera que Bildu é un partido antidemocrático que é ilegal, e ten que presentar este escrito noutro sitio, que a veces son capaces de ilegalizarlo, non é o que se lle... ¡Ay, bien dicho! Non vos va la maioría nin pa iso.